Ola, moi boas. Como cada xoves estamos de volta cunha nova edición de Informar. Comezaremos o programa de hoxe falándolles da apertura da campaña da Vieira. Estaremos tamén nas prazas de abastos para coñecer os prezos do marisco ás portas do Nadal. E falaremos tamén do reparto das cotas pesqueiras pro 2014. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Satisfacción entre a flota galega ante a aprobación das cotas pesqueiras para 2014. A redución do xurelo quedou finalmente nun 26% fronte ao 40% proposto inicialmente. Pouco e caro, así está o marisco a apenas unha semana da celebración das festas do Nadal. Nas prazas de abastos de Arousa, as vendas non teñen nada que ver con campañas anteriores. Continúa a polémica en torno á ubicación da futura gasolineira do Porto da Pobra. Agora son os veciños os que rexeitan esta instalación. Unha trintena de embarcacións volveron extraer vieira na ría de Arousa. Durante as primeiras xornadas de campaña, as capturas non foron moi abondosas, aínda que si de moita calidade. Non moita vieira, pero sí de bo tamaño e calidade. Este é o balance que máis se escoitaba no Peirao de Cambados este luns pola mañá, no que foi o primeiro día de campaña da vieira este Nadal. Regular, non se ve, eu vexo menos vieira que o ano pasado. Hoxe non foi moi bo. Pasado sobre as 9:30, 10, xa estábamos en terra. Este ano moi pequena, non dá talla, é así o que hai. E despois noutros lugares, despois chegando ao faro, é demasiado grande, pero hai pouca. Nada, bueno, é un ano que non parece que haxa moito, comparado co ano pasado, tampouco hubo moito, pero bueno, non é moita cantidade de vieira. Para traballar unha semana ou dúas, haberá, pero máis non parece que haxa. A ver o que din. Bueno, mañá foi bastante ben, o que pasa é que as esperanzas, para ser o primeiro día, acabamos xa un pouco tarde, non sei, depende todo, ao mellor influe a marea, non influe, non sei, ata mañá non se sabe. En total saíron a faenar 33 barcos, 9 deles de Rianxo, que foron quen de coller os copos establecidos en 30 kilos por tripulante, cun máximo de 90 por embarcación e día. Nesta xornada levoulles unhas 3 horas coller os topes, algo de máis para ser o primeiro día. Si, o que máis podíamos, non había máis, moi pequena, xa che digo. Moi pequena. Sí, pouco de traballo, pero bueno, colleronse ben. 30 kilos por cabeza, son 90 kilos, e colleronse bastante ben. Ben, non hai moita pequena, son todas bastante boas, non se tiran moito ao mar, son bastante boas todas, non hai moito que escoller. Sí, bueno, xa se poden ver aquí que hai boas pesas, que son sempre temos que andar a medir, este ano xa van a ollo porque xa se ven que son grandes todas. Tamaño bastante bo, pequena este ano non hai pouca. Tamaño é bo, tamaño non hai problema de momento. Os tamaños ao principio non hai problema, o problema é despois cando escasea a grande, despois é cando empezan os problemas. Pero de momento non hai problema. A intención é prolongar esta campaña ata febreiro, podendo aumentar os copos se a demanda é crecente e se hai produto de abondo durante os días previos aos festivos. A xornada de hoxe non foi clarificadora de se dará a vieira para os vindeiros 2 meses ou non. Bueno, a verdade é que non. Claro, ainda hai que mirar. A verdade é que tamén hai algo de basura, de alga no mar, é complicado collelo, entonces cando se vai traballando xa se irá mirando, non? Hai outras zonas aínda por mirar, que este ano parece ser que a Tosina está bastante ben, non vai haber problema en traballar noutras zonas. Sí, a verdade é que sí, porque non se ve a vieira que había o ano pasado, ou eu non vexo, non sei os demais, pero cando os barcos chegan tarde non é boa señal. Ojalá que dea para bastantes, por lo menos para 2 meses. Como o resto de campañas pasadas. A campañas anteriores acabouse un pouco antes porque había máis. Ao mellor non atopamos con ela,
Ao mellor haina, pero os barcos estuveron casi todos hasta a última hora. Bueno, é o primeiro día, ainda hai que tantear os sitios onde hai máis, onde hai menos, buscalas un pouco. Ao mellor mañán chegamos antes ou máis tarde, non se sabe, a ver. A vieira da Arousa volve a comercializarse a un prezo fixo de 4 euros e é viscerada e comercializada por Vieira de Cambados, unha empresa participada polo propio Pósito Cambadés. Tras a apertura da campaña da Vieira na ría da Arousa, estes últimos días, as pouco máis de 30 embarcacións collen mellor os topes que na xornada inaugural. Cada día extraen preto duns 3.000 kilos deste bivalvo que son eviscerados íntegramente pola empresa Porto de Cambados, creada no ano 2012 ca participación do Pósito local. Pois sí, o luns por fin pudo a flota cambadesa e de outros portos empezar a faenar. Empezamos a procesar o produto o martes e xa desde onte en algunhas plazas, en algún punto de venta, nos topamos vieira galega. Nestes primeiros días, Portos de Cambados está a traballar arreo para satisfacer a alta demanda existente deste produto galego de calidade e que eran moitas as encargas que estaban á espera da vieira arousa. Sí, sí, a xente xa estaba ansiosa e co tema de que temos medo a que non nos chega aí a Nadal, pois a xente se está facendo previsións e un gran manjar para estas navidades. De feito, con dúas vieiras faz un plato magnífico e sabrosísimo. Esta vieira chega aos mercados a 4 euros a unidade, un prezo moito máis alto que a foránea. Porén, este custe non é un obstáculo para a súa venda, posto que cada exercicio se vende toda a produción, posto que os consumidores agradecen o seu sabor e recoñecen que a súa compra o cuidado proceso de viscerado e envasado case totalmente artesanal. Boísima. A calidade da vieira da ría da Arousa sempre é moi boa. A verdade é que se diferencia un montón de diferentes orixes. Temos vieiras de Canadá, Francia, e si nos podemos vender toda esta producción porque o noso consumidor nota a diferencia. O problema que ten este ano é que non hai moita cantidade. E aparte hai a previsión deste mal tempo, estamos todos aí un pouco nerviosos co tema da produción, pero bueno, aquí vamos. Nesta planta de mariscos Beiro, depurase a vieira 24 horas e logo acométese o proceso de visceración propiamente dito. Están ahora mesmo 31 barcos, foron onte, hoxe ainda non sei os que foron. Aquí temos 35 persoas. No tempo que estemos, si 3 semanas, si 4, si un mes, si 2 meses, pero isto si estamos así, bueno, e o movimento que xenera, porque pescaderías, postos da plaza e demais, pois todo isto non somos produtores e vendemos principalmente a distribuidores. Partires de aí, clasifícase por tamaños e etiquétase, o que a fará única e perfectamente distinguible no mercado. Pois en primer lugar, a vieira de Cambados vai envasada individualmente. Ahora mesmo a podemos topar tanto fresca como congelada. Vai toda etiquetada co seu lote, certificación pescaderías, co selo da cofradía, porque agora é a propia cofradía que tomou rendas na comercialización deste produto. Con todas as garantías de trazabilidade dun produto galego, como existe. A parte é unha vieira que sempre vai eviscerada, sempre, e conserva vianda e gónoda. Unha vez etiquetada, a vieira de Cambados destínase a venda en fresco nestes días ou conxélase para abastecer o mercado ao longo do ano. O comezo deste proceso supuxo a contratación de máis dunha trintena de persoas, alo menos durante as próximas semanas. Nos, unha vez que a vieira chega a lonxa, ven pa a planta de visceración. Aquí se depura 24 horas e depois se retira o hepatopáncreas. O hepatopáncreas é a parte máis oscura cando vemos unha vieira viva, conservando a vianda e a gónoda, e de aí se clasifican. Si saen ao mercado en fresco, se etiquetan en fresco co súa lotaxe, data de consumo preferente e tamaño. Si realmente se conxela, porque o mes de xaneiro, febreiro, cando pasa este boom da Navidade, o produto que extraemos casi todo conxelamos para poder vender e abastecer o mercado todo o ano, porque nos vendemos vieira todo o ano, de aí estas cantidades masivas de vieira que se extraen. Os vieireiros de Cambados están pensando en incrementar os topes a 40 kilos por mariñeiro e día e mesmo se falou de traballar os sábados. Intentan así abastecer toda a demanda do mercado nestas datas e se a toxina ou os temporais non o impiden, proveer a Porto de Cambados da mercancía para vender vieira de Cambados durante todo o ano.
Satisfacción entre a flota galega ante o reparto das cotas pesqueiras pro 2014, que incrementa as posibilidades para a pescada e a xarda. En canto ao xurelo, a reducción quedou nun 26%, fronte ao 40% proposto inicialmente. O reparto das cotas pesqueiras segue a traer de cabeza a sectores con enorme importancia en Galicia como o cerco ou as artes menores. A Comisión Europea propuxo pro 2014 unha reducción do 40% das capturas de xurelo na zona oitava C do Cantábrico Noroeste. Un golpe moi duro para a flota que vive principalmente desta especie ante as restricións impostas para a pesca de xarda e a escaseza da sardiña. O xurelo vaise recortar na zona oitava, na oitava C. É un recorte moi grande, iso vai a ser moi perjudicial para todo o sector, non é só para o cerco, sino tamén para os de artes menores. Aquí na zona novena vai quedar como estaba, e debido á penalización que tiñamos, pois creo que vamos a ter un pouquiño máis de cuota da que tiñamos este ano pasado, da que tuvemos, non? Pero non é suficiente. Nos consideramos que unha que o sector todo de Galicia quere xuntar, e máis parece que os cántabros e Asturias tamén, e País Vasco, parece que se queren xuntar, non sei de quen saleu esa proposta, si da Consellería de Pesca, si do sector. Parece que se quere xuntar a zona novena A e a zona oitava C. Nós non o vemos moi ben, porque senón os peixes de aquí, o TAC que hai, podes estar collendo casi todos e cadra en Cantabria e o País Vasco. Si que hai pouco recurso aquí nun momento dado, porque o peixe vai e ven, atraca na zona. Se hai pouco, igual se está sacando todo lá, como si cada se está sacando todo aquí, na parte nosa, na parte de Galicia, e estamos perjudicando o sector de lá. Si eso se fai, bueno, de todas, nós pedimos, aquí o outro día nunha reunión que tivemos na cofradía, pedimos que non se xunten. En caso de que se queiran unir estas zonas, que non se una a oitava, a novena A ca oitava C, senón que se una a oitava C ca oitava B, que é unha cuota que temos na parte que nos pertenece, na parte máis entre vasca e francesa. Esas dúas que se unan, e esta que quede como está, que está a novena A, que quede como é, desde Finisterre hasta o Golfo de Cádiz, que quede como está. Iso é o que pedimos o noso sector. Os representantes da flota non entenden a razón dos pretendidos recortes de cota cando abonda o recurso no caladoiro. Pola contra, din, non se toman medidas para recuperar especies que si están baixo mínimos como a sardiña. O recorte ainda non entendemos tampouco por que o queren facer. Porque teño 61 anos, levo desde os 12 anos ao mar, e eu na miña vida vin tanto xurelo na costa. Na miña vida. Se hai recursos, cal é o motivo que lle poñen para facer un recorte do 40%, recuperación da especie? É que esa é unha gran mentira. Esa é unha mentira, porque os recursos aumentaron máis do 1000%, os recursos. O sea, o único que hai que tomar medidas, o único que eu digo que hai que tomar medidas, é a sardiña. Como dixen hai un pouco, está por debaixo dos niveles de recuperación, pero moitísimo, debido ao que estamos xa sabendo. Cada vez, a parte de onde veñen as sardiñas, que veñen da parte do norte de África e da parte de riba de Francia, pola parte francesa están escollendo os vascos dentro de Francia, ahora mismo están facendo unha salvajada porque están pescando moi fuerte e o recurso non dá chegado ás nosas costas. Están botando 30, 40, 50 mil kilos diarios de sardiña, están facendo unha masacre sobre a sardiña e sobre o mediano tamén, cando atraca. Eso é unha parte de aí. A outra parte está pescando o norte de África, a flota aumenta en todos os sitios, aumentou, o norte de África que non tiña flota, non tiña congeladores en terra, agora teñen de todo, están tamén pescando moi fuerte, e o peixe non recupera, non dá recuperado. Cal é o motivo de que non estén dicindo, oye, hai que tomar medidas ca sardiña? Porque resulta que non hai. Cando o sector o está dicindo, non este ano, o ano anterior, e hai 2 anos, estamos dicindo que cada vez ven a menos. E sabemos, eu estou dicindo o que está pasando.
Eso témolo clarísimo. Por qué? Porque eu falo cos meus compañeiros, tanto da parte do sur de España, que temos contacto con eles, e na parte de arriba, cos vascos e cos cántabros, unha que xa estamos pescando nós tamén, cando vamos á costera de Anchoa, e sabemos o que está pasando. Propoñen neste punto a reducción dos topes diarios e a asignación de cotas individuais para todas as especies, como mellor medida para garantir a conservación dos caladoiros e a rendibilidade económica para os traballadores. Pedimos tamén que se fajan o reparto por barco. O reparto por embarcación é cada un que o colla cando queira, porque se ahora mismo, como ahora mismo temos unha especie que é pequena, que non ten moito mercado, por exemplo, para Portugal, que é o que nos está consumindo 90%, non ten mercado, é máis para consumo local, é pouco para Portugal, esta especie, que non ten prácticamente, non ten mercado, nin ten valor, ten moi pouquiño valor. Se temos a cuota individual, eu vou a outra especie e non vou a esta. E deixamos que este o recurso no mar. Ao mesmo tempo está recuperando, está desovando, está facendo o seu ciclo, e non nos estamos perjudicando, e máis non estamos botando TAC en terra. Eso é o que queremos. Se facemos individual, eu vou a outra especie, o meu recurso está aí, porque senón desta maneira, péscase constantemente, se bota en terra non se ganan cartos, e máis se está fastidiando o TAC, que volvemos ao mismo. Este é, como digo, o peixe que se morde a cola. Non sei se é o que queremos. Non só queremos que sean os topes individuales do xurel, senón queremos que sean os topes individuales tamén da rincha, da xarda ou do verdel, como se queira chamar. Iso tamén o queremos. Será unha medida pois moito mellor, unha con isto que ven vindo agora tamén con respecto aos descartes, pois tamén é moi positivo para nós. Con isto líbranos dos descartes, porque cando ven, se temos o cupo individual, veñen as rinchas mezcladas cos xurelos, ou xurelos mezclados cos rinchas, ou sardiñas mezcladas con xurelos e con rinchas, apartamos todos, non, escollémolo, poñemos cada especie nas súas caixas, e podemos botar todo en terra porque temos o TAC individual. Para abordar estas alternativas xa teñen solicitado unha reunión do Consello Galego de Pesca pola que seguen a esperar, a pesar de que xa remata o ano e deberían estar definidas de cara ao reparto de cotas de 2014. Temos que consensualo entre todo o sector, pero non damos feito unha reunión en Santiago, que non entendemos, porque o Consello Galego de Pesca non está facendo unha reunión agora, antes de que termine o ano, para que no próximo ano, 1 de enero, isto tiñamos que ter feito. Non podemos empezar por o ano que ven, cos TAC xa feitos, cos topes que nos pertenecen, e resulta que sin tomar ninguna medida para poder levar o sector, para poder subsistir de mellor maneira do que estamos facendo. Así as cousas, o sector é cada vez máis crítico coas políticas pesqueiras desenvolvidas dende Europa. Considera necesario un cambio de rumbo para garantir o futuro do cerco, unha das artes máis respetuosas co medio e con moitas posibilidades de seguir creando emprego e riqueza na nosa comunidade. Estas políticas pesqueiras non son as adecuadas, pero bueno, o cerco sempre ten futuro. O cerco ten futuro, porque non é unha arte de destrucción masiva, é a arte que máis protege o mar. Antes non, antes, como se reivindicamos moitísimas veces, cando o cerco botaba dinamita, era criminal, era unha salvajada, pero hoxe é a arte que máis pode proteger o mar. O cerco é unha arte que lévala contigo ao mar, tráela contigo sempre de volta, non a deixes quedar no mar, no momento que largas o aparello, toda a especie que ven dentro, sea grande, sea pequena, a podes tirar ao mar sin matar ninguna, sin ocasionarlle daño ningún. Se ves que a especie non reúne condicións, a botas ao mar, se é unha mezcla moi fuerte que tampouco non ten valor, a botas ao mar, e non ten problema ningún. O cerco ten moito futuro, e ben regulado, ben regulado, tomando as medidas que haba que tomar. Eu non digo que non haba que tomar medidas con todas as especies, hai que tomalas. E cando están por debaixo dos niveles, iso é o máximo, porque é do que vamos a vivir nós, é malos que veñan. Ben, temos que tomar medidas, pero tomar medidas sabendo o que se quere facer, sin unha restricción moi grande, porque se a faz moi grande, non vive o sector.
temos unha flota que valeu moitísimos cartos, temos moita xente a bordo dela. Temos que preservar o recurso e, ao mesmo tempo, dar puestos de traballo e darlle cartos á empresa para que poida subsistir. Pouco marisco é moi caro a menos dunha semana do Nadal. Achegámonos ás prazas de abastos do Barbanza e do Salnés e isto foi o que nos contaron. Aínda que o Nadal é a época por excelencia para o consumo de marisco, este ano as vendas non están a ser moi boas. A escaseza de capturas fai encarecer aínda máis uns prezos xa altos por estas datas, polo que moitos consumidores optaron por mudar os seus hábitos. A ver, o precio xa subeu, porque nunca se acorda nestas fechas comprar a centola a 30 euros a longa. O que iba sobre 12, 14, 16, podía chegar a 20, pero a 30 euros vai cada día. Eu estou comprando a que é de media carne 12 euros, a 10 euros, a 8 euros, estou no vendendo a 12 e a 14, e despois tiña boa a 25. Pero bueno, eso xa che digo, porque sempre hai quen che trae, a ver, onde compras algo máis barato, que te moves, e onde podes vender, pero aquí na lonja de Ribeira xa está, empeza a parada a 30 euros, e acaba a parada a 12 euros. Os praceiros traballan a medio gas coa vista posta nas 2 semanas que veñen por diante, nas que a celebración de Noiteboa e Noitevella supoñían un considerable incremento das vendas. Sen embargo, este ano apenas se notou un pequeno repunte na actividade. Bueno, a verdade é que están un poquinho floxas, posto que, bueno, tamén o marisco a verdade está subindo bastante porque hai bastante escasez e a xente non se anima demasiado. Dun día para outro estamos tendo unhas subidas bastante notables e a xente obviamente non pode alcanzar esos precios. Nos, a ver, estamos traballando con un marxen bastante pequeno, entonces digamos que tampouco podo, a ver, non é o precio-valor que deberíamos. Temos unha centola que estamos vendendo a 14 euros e despois temos pezas garantizadas que estamos vendendo a 28. Pero bueno, xa che digo que non son realmente os precios que hai no mercado, son máis caros, porque isto prácticamente non temos marxen e non son, digamos, precios que podes, un día compras para vender a 28, outro día podes vender a 40 e pico. Non hai uns precios fixos, non se manteñen precios. Non só baixa a demanda de marisco fresco para estas datas, senón que tamén se notou un descenso das compras entre aqueles consumidores que adoitan mercar xa con meses de antelación para conxelar. Hai 2 ou 3 anos empezábamos a campaña xa en outubro. Noviembre, diciembre xa congelaba todo o mundo, pero nada. Este ano nada. Eu por estas fechas tiña miles de kilos vendido. Non tiña 1000 kilos, tiña miles de kilos vendidos por estas fechas. Xa tiña o inverno asegurado, pero agora nada. Agora 4 centolas que traes é punto. O sábado trouxen 200 kilos de boi, tamén non acabamos, pero bueno, é agora unha semana antes, porque de congelar nada. Xa leva como uns 2 anos que a xente xa empeza a comprar antes, pois por este tema, por o tema do incremento de precios. Entonces compran xa desde outubro, finales de outubro, principios de novembro van comprando e van conxelando, porque xa che digo, a xente, a ver, non é que estén, a ver, demasiado, a ver, caros para o momento que estamos vivindo. E sabes que pasa? Que a xente non entende que un día teñas, por exemplo, a ameixa babosa, como estábamos vendendo a 12 euros, e que de repente pasa a 18 euros, porque o tempo tampouco está tan malo, entonces a xente, pois, a ver, obviamente algo pasa. Non sei se é verdad que realmente hai escasez ou se incrementan o valor. Nos podeche dicir que seguimos traballando co mismo marxen que todo o ano. Isto para nós é, a ver, e sostenible tamén porque compramos máis caro que en outras que o que compramos diariamente. Entonces isto nos repercute, non o que non podemos é comprar a 13 e vender a 14, entendes? Entonces, bueno, xe che digo, o mercado está moi variable e a xente obviamente ten que comprar e congelar, foi comprando pouco a pouco. Entonces para nós o día de Nochebuena vai a ser como un día normal, un sábado normal, un día de venta normal, porque a xente xa se anticipou a comprar. Temos o congelador, al principio é máis barato, non? Aínda así hai quen non renuncia a poñer na mesa un bo marisco da ría como a centola, o boi ou a ameixa, entre as especies máis demandadas. Aquí a xente, sabes que pasa? Que compra bastante ameixa, porque a ameixa dache como moito xogo a hora de poñer na mesa. A nécora véndese moi ben, o boi tamén vendemos moi ben, e, bueno, a estrela é, digamos, tamén a centola, pero que pasa? O precio e a xente ten medo, non pode gastar tanto e ten medo que lle sala mala. Pero eu penso que entre a nécora, a ameixa e a centola. Pero, bueno, despois hai moita máis variedade, por exemplo, a ver, o percebe, a vieira tamén, ainda que non traemos vieira de fora, pero hai moita máis variedade de marisco. Pero eu penso que os 3 mariscos, centola, nécora e ameixa. Marisco fresco, bueno, onde se lle pode chegar. Se lle podemos chegar,
Pois mellor estaba fresco co outro, pero creo que non. Os meus fillos de fora que están casados fora, pois gustalle moito logo boi. Eu, en cambio, pois un pouco os langostinos a mí gustame, xa. Se cara mellor co boi, é mellor coa santola. Os meus fillos foron pasado con un amigo deles que vendeu unha santola, pero a minha santola tampouco é unha cousa boa, de moito lujo, pero según como estea. Bastante caro, pero bueno. Hai que como sea, hai que coller. Se non se colle máis, collese menos. Mellor é fresco. Pero se non se pode, hai que comprar como se pode. O peixe tamén ten algo máis de saída nestas datas, especialmente o de máis calidade, aínda que o seu prezo tamén se encarece coa proximidade das festas. O peixe, vai caro, o peixe vai caro, que hai pouco tamén, pero bueno, o peixe moi caro non anda como outros anos. Sales daqui da Lonja de Ribeira, vas a Coruña ou vas a Vigo, trae o peixe máis económico. Aquí, como hai pouco pescado aquí, máis se dedican á sentola, pois 4 peixes que hai van caros. Os 4 peixes que hai na Lonja de Ribeira veñen de Finisterra, porque en Ribeira hai moi pouco, moi pouco. Suele levar un ullomol, suele congelar lenguado, agora ainda viñan 2 de Xunta de Santiago, dixen que non levaran, que agora ao chegar a enero que iso que baixa bastante, entonces o que non consuma agora, porque que hai moita xente que congela lenguado, porque vai a 15 euros ou a 14, ou para estas fechas, esperan esas fechas para congelalo. Despois congelalo para 4 ou 5, sabes, para 4 ou 5 meses, congelalo na casa, para os meniños, para iso. Bueno, traes un cabracho, traes cabrachos vos, traes un ullomol, traes tal, pero non te podes arriesgar a traer moita cousa porque isto está fatal. A pesar do mal arranque de decembro, os vendedores confían no que queda de mes, aínda que con reservas, xa que a suba dos prezos fai que os consumidores cambien o tradicional menú por produtos máis económicos. Mira, a verdade, me gustaríame ser positiva, pero tío, ves, xe un martes de mercado e mira como está a Plaza de Abastos. A ver, non nos queixamos porque agora con pouco nos conformamos tamén, pero si falamos de que estas en outros anos eran épocas boas para nós, sabes? O importante debería ser que a xente, xa que temos marisco na ría, puderámolo comer, sabes? É dicir, e se estamos vivindo momentos como é verdad que estamos vivindo, que os precios, anda que ganáramos menos todos, que se mantuveran, pois para que todo o mundo pudera levar ás súas casas un pouco de marisco, un pouco de todo. E o triste e o lamentable é que, por desgracia, non sei o que pasa. Momentos difíciles, e o marisco, e o peixe, e a carne, e todo se incrementa máis, e a xente non pode comer. Nin pode comer, nin pode comprar. A verdade é que non sei como fan, pero isto vese o que hai. Creo que está claro, non? A verdade é que tiñamos un pouco de confianza, tiñamos un pouco de fe de que isto iba a aumentar un pouco, pero non porque faltan xusto 8 días. E isto sigue igual, ben ves a xente que hai. Esa sentola xa é da semana pasada, que ia cumprir a semana pasada, está aí. Entendes? Está aí, vendía 500 ou 600 kilos de sentola cada día. Entendes? Cada fin de semana, por estas fechas, eu traía 1000 kilos de boi, o sábado trouxen 200. É verdade que vendín, pero trouxen 200, hasta traer 1000 kilos ou 1000 e pico, entendes, que se vendía por estas fechas. Continúa a polémica relativa á ubicación da futura gasolineira do Porto da Pobra. Despois das mocións presentadas pola oposición, agora foron os veciños os que amosaron o seu rexeitamento. Portando cartéis en contra do emprazamento da gasolineira na Covecha, un grupo de veciños, na súa maioría residentes na zona, concentráronse e mesmo chegaron a cortar por uns momentos o tráfico para protestar contra a construción do surtidor nese lugar. Consideran que non é o máis apropiado atoparse próximo a vivendas e a zonas de xogo para os rapaces, dando outras alternativas para a instalación deste servizo. Queiramos unha gasolineira, e que queremos dúas. Unha para o Muelle Vello e outra para o Novo, porque eu teño familiares e amigos bateiros que non teñen por que ir a Ribeira a facer gasoi, nin a nada, pero alá, non aquí no medio e medio. Teñen opción a facela alá, unha e outra alá, onde xa hubo. Entendes? É o que hai que facer. O día que tivemos o pleno aquí na Pobra do Caramiñal, o alcalde se lle pideu que se puxera do noso lado. El dixo que sí, que ali que, bueno, se fose por medo ou fose por o que fose, dixo que sí, que iba a ter unha xuntanza cos deportos de Galiza e que, bueno, que xa nos informaría do que houbera, tal e tumba. Aquí non informou de nada, non dixo nada, seguimos no mesmo, onte estiveron traballando aquí e isto non é de recibo. Nos está mentindo e nos está enganando. Acompañando este grupo de veciños atopábanse tamén membros do BNG da localidade, unha formación que dende un primeiro momento se mostrou reacia a que a gasolineira se instalara neste lugar.
Os nacionalistas aludiron ás mentiras coas que o Partido Popular está a levar este asunto, en clara alusión ás afirmacións realizadas esta mañá polo portavoz do PP no Parlamento, ante unha proposición non de lei presentada polo BNG. E tamén a postura partidista que mantén o alcalde neste asunto, que non apoia as reclamacións efectuadas polos veciños, que mesmo chegaron a recoller máis de 700 sinaturas en contra deste proxecto. Hoxe mesmo, pola mañán, unha proposición non de lei no Parlamento Galego do BNG, defendida pola nosa deputada Ana Pontón, donde solicitáballe a Portos de Galiza que cambiara a ubicación desa gasolineira a todas luces, unha ubicación que non ten nin pé nin cabeza e consideramos totalmente inadecuada, e se amosou claramente hoxe a mañán que o Partido Popular da Pobra do Caramiñal, co seu alcalde Isaías Maceiras á cabeza, non está ao lado dos veciños, senón que está ao lado dos seus compañeiros do Partido Popular de Portos de Galiza, cando hoxe mesmo votaron en contra desa iniciativa para cambiar a ubicación da gasolinera. Minteu outro día no pleno cando dixo que estaba negociando con Portos para cambiar a ubicación, o único que fixo foi sacar os veciños de diante porque tomou un medo, e o que amosa unha vez máis é que é un auténtico mentireiro, así de claro. Dende as filas nacionalistas aludiron a que teñen previsto continuar na súa loita ata conseguir o seu propósito, que non é outro que un cambio de ubicación para a gasolineira. Tempo agora para o noso apartado das breves. Máis dun 100 de embarcacións galegas beneficiaránse do acordo acadado entre España e Portugal, que incorpora importantes novidades con respecto aos anteriores convenios de colaboración. A principal é que a partir de agora os barcos españois e portugueses aplicarán as medidas técnicas do país no que se realicen as pesquerías, faenando en igualdade de condicións. Así, cando os barcos españois traballen en augas portuguesas, aplicarán as normas do Estado luso, e viceversa. Tamén se establecen modificacións en canto ás descargas, xa que será a organización de produtores de cada porto os que rexan os límites con independencia da nacionalidade do buque ou da zona onde se realizarán as capturas. O Consello Superior de Investigacións Científicas, en colaboración coa Universidade de Vigo, realizou un estudo exhaustivo sobre a diversidade do fitoplancton na ría de Vigo. Os resultados conclúen que as especies raras representan máis do 50%, sendo estas comunidades de microorganismos moito máis diversas do que se pensaba. Para levar a cabo o estudo desenvolvéronse 9 saídas oceanográficas a unha estación fixada á ría. En total analizáronse 500 litros de auga de mar, distribuídos en 290 mostras. Identificaron máis de 300 especies de fitoplancton, dos cales máis da metade catalogáronse como especies raras. Estes datos explicarían, en parte, a elevada produtividade da ría de Vigo. Este xoves aberse o prazo para a presentación de solicitudes para a pesca da lamprea no río Ulla. Deste xeito, os valeiros que estean interesados poden persoarse na Xefatura Territorial da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras de Pontevedra ou ben presentar a documentación por vía telemática. O prazo continuará aberto ata o día 8 de xaneiro, tal e como se recolle hoxe no Diario Oficial de Galicia. Neste doga estableceronse tamén os prazos de apertura. Deste xeito, nas pesquerías de Areas, en Herbón, o prazo para pescar irá do 1 de xaneiro ao 28 de marzo. No treito que vai da pesqueira das Vellas, en Herbón, ata a de Trapa, poderase pescar do 1 de febreiro ao 25 de abril, e no treito que vai das pesqueiras da Caseta e Furado, en Carcacía, ata o Lampreeiro e Paraxe das Pesqueiras, en Reis, do 10 de febreiro ao 9 de maio. Nesta orde da Xunta recóllense tamén as condicións que regularán a pesca desta especie ancestral. Nas pesqueiras de Areas e as Vellas haberá que deixar libre a canle central do río, quedando prohibido traballar na vea. Amais, as redes empregadas non poderán danar outras especies piscícolas e todo aquel peixe que non sexa lamprea deberá ser devolto ao río ou entregado aos axentes da conservación da natureza. Os butróns só poderán estar calados dende as 8 da noite ata as 8 da mañá, quedando prohibido calar as redes na fin de semana. Maiores, cada embarcación deberá levar un rexistro de capturas por escrito diario. Non temos tempo para máis, así que tan só nos queda despedirnos, lembrándoles que estaremos de volta a vindeira semana. Mentres tanto, xa saben que se queren volver a ver este programa ou calquera dos anteriores, poden facelo a través da nosa páxina web, canalriasbaixas.tv. Estaremos de volta o vindeiro xoves. Ata entón.